Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Mércores 6 de maio, imos comezar a debullar a información local desta xornada, facémolo dende a televisión local, facémolo contigo, xa que logo damos as grazas e a benvida. Principiamos e comezamos falando do pleno deste mesmo mediodía. Un pleno que se prevía a trámite e non foi tal nin moito menos. Era un pleno ordinario, o que tocaba co inicio do mes. Hoxe volvemos ter unha sesión plenaria maratoniana con 3 horas e media de duración. Non se prevía esa duración nunha sesión ordinaria que se presumía de trámite, pero finalmente todos os temas abordados quedaron eclipsados por un sorprendente peche coa renuncia de Francisco da Silva, do BNG, que se despedía hoxe logo dunha traxectoria que nos retrotrae a 1991 co primeiro cargo dun concelleiro hoxe emocionado. Canda el foise tamén María Xesús Romero, o que obrigará unha reestruturación do grupo do Bloque, onde seguen a voceira Carmela Franco e Diego Balsa, e terán que unirse Emma Lamas e Daniel Balseiro. No tocante aos puntos da orde do día, modificouse a ordenanza da escola infantil para adaptarse ás exixencias que fixa a Xunta para acceder á gratuidade no servizo. Houbo que modificar, por tanto, 3 artigos da ordenanza vixente. Con esta nova situación, o Concello seguirá a ter case todo o peso, xa que a Xunta aporta realmente o 20% do custo, mentre que outro 80% correrá de conta do Concello. As cifras son 590.000 euros de custo do servizo con 107.892,97 que aportará o Goberno autonómico, quedando 457.000 para as arcas locais. Tamén se aprobaron senllos convenios con Seara e a Asociación de Empresarios e Comerciantes Coempo e o acordo coa Agrupación de Protección Civil, todos destinados a contribuir a sufragar gastos. En todos os casos, houve ademais que erguer reparos. E tamén se aprobaba incorporar ao orzamento unha cantidade de 243.430 euros procedentes do remanente de tesourería. Xustificáronse pola dotación urxente precisa para servizos, contratos e obras. Deste xeito, o remanente queda agora en 1.269.000 euros. En rogos e preguntas, o máis salientable foi a presenza dun grupo representando o plantel de Valoriza, que atoparon o apoio do BNG, que foi quen levou a proposta, e do PP, reafirmando o compromiso coas súas reivindicacións de cara á negociación dun novo convenio que mellore unhas condicións laborais ancoradas e que os teñen cun soldo por debaixo do salario mínimo interprofesional. Dende o Goberno reafirmaba o seu apoio, pero non se votaba a favor da moción o entender que o proceso de negociación do convenio estaba iniciado e o Concello xa fixo o que correspondía rescindindo o contrato por mor desta situación laboral e agora as súas competencias eran limitadas, aunque se comprometen a seguir apoiando os traballadores e axudarlles a acadar un mellor convenio no que si acaden os seus obxectivos de cara á vindeira licitación. E de sorpresa en sorpresa, porque tamén para moitos e para moitas será unha sorpresa cal vai ser a actuación estelar este ano nas Festas do Carme. Pois adiantámolo xa, van ser Duncan Du. A banda vasca Duncan Du vai ser a protagonista estrela das Festas do Carme de 2026. A formación liderada por Mikel Erenchun subirase ao escenario da Rúa 8 de marzo ou 17 de xullo. A xira aniversario de D40, co que o grupo conmemora as súas 4 décadas no mundo da música, terá parada nas Pontes, onde teremos oportunidade de escoitar un repertorio clásico que abarca dende os temas do seu primeiro álbum Por Tierras Escocesas de 1984 ata El Duelo, editado no 2013. Himnos como Cien Gaviotas, En algún lugar, Esos ojos negros, Jardín de rosas ou Una calle de París formarán parte do repertorio que poderemos escoitar na voz de Mikel Erenchun, aínda que a ausencia destacada será a de Diego Vasallo, que non participa nesta xira. Para siempre va a entrar en el mundo de cristal. Figura esbelta, sonrisa de ganador, mirada lenta, chica y un dulce adiós.
O concerto botará a andar ás 10 da noite, será de entrada gratuita e segue na liña das propostas destes últimos anos lideradas pola Concellería de Cultura, coa mestura de grupos como Los Secretos, Coquemayo, Homenaxe a Mecano co espectáculo Hija de la Luna e orquestras de gran nivel para dar lugar a unhas festas aptas para todo tipo de gustos e idades. O que non é ninguna sorpresa, leva 6 anos sendo unha realidade e a bandeira azul no lago de As Pontes. Tamén este ano o lago da nosa localidade, a traverso da súa playa, lucirá a bandeira azul. O Lago das Pontes contará un ano máis con bandeira azul e que onte mesmo a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor, ADEAC, promotora da iniciativa, publicaba os datos deste 2026 en un que España vai contar cun total de 794 bandeiras entre praias, portos deportivos e embarcacións turísticas, 35 máis que o pasado ano. O Areal Pontes lucirá este distintivo por sexto ano consecutivo grazas á súa boa accesibilidade, bons servizos, a gran calidade das augas, a súa seguridade e o alto nivel de sostenibilidade. A nivel nacional, a Comunidade Valenciana segue a liderar o ranking de bandeiras cun total de 150, seguida Andalucía con 143 e Galicia en terceira posición con 118, 10 máis que o pasado ano. Por provincias, Pontevedra será a segunda do país con máis bandeiras, un total de 56, tan só por detrás de Alicante, que suma 95. A Coruña contará con 44 bandeiras este verán, despois de que areais como os de Morozos e a Concha en Ortigueira, a praia de Ponzos en Ferrol e o areal de Coroso en Ribeira lograsen recuperar este distintivo e tamén se acreditase por primeira vez con bandeira azul a praia de Niñóns en Ponteceso. Lugo recibe este ano 17 acreditacións e Ourense contará cun único distintivo, o da praia fluvial dos franceses. Antes falábamos de festas, falábamos de Duncandú, unha das actividades vencelladas sempre a festas é unha foto, un poema. Esas faixas que temos cubrindo o Colexio de Santa María cunha foto e cunha poesía. Aínda podedes participar na edición deste ano. De feito, preténdese ampliar, abrir a máis xente. Dende a Biblioteca Ribera Rouco están xamanse a obra para dar vida a unha nova edición da mostra Unha foto, un poema, en a que novamente se vai apostar por diferentes composicións de poetas locais que contarán co respaldo de fotógrafos profesionais da nosa vila e afeccionados e que se encargarán de ilustrar estes versos coas súas instantáneas. De feito, para este ano, no que se celebra a edición número 12 desta exposición fotopoética, dende a biblioteca están a buscar novos participantes, tanto para a parte de fotografía como para a escrita. Así, todas aquelas persoas interesadas en sumarse a esta actividade ou que desexen contar con información sobre a mesma, poden xa pasarse pola Biblioteca Municipal, onde solventarán as súas dúbidas e tamén será posible anotarse ou ben telefonar no 981 102 562. Mañá é xoves, mañá toca xoves na Biblio e toca de novo con contos como ni creques e cunha bella coñecida da rapazada de As Pontes, con Bea Campos. Os xoves na Biblia apostarán na xornada de mañá por unha nova actividade cos contos como protagonistas. Vai ser da man de Bea Campos, xa moi coñecida polos máis pequenos da casa, grazas á súa participación en Migallas Teatro e as múltiples visitas á nosa vila. Nesta ocasión presentará Contos con xeito, unha colección de historias breves que mesturan narración oral coa manipulación de monicreques, e nas que haberá contos de misterio, de risa ou de medo, todos eles con ensinanza incluída e, por suposto, coa participación do público. A sesión dirixida a un público familiar, pero especialmente recomendada para as crianzas de 3 anos en diante, arrancará ás 6 da tarde na Casa do Peso con entrada libre ata completar aforo. Falamos tamén de axudas da Deputación a eventos deportivos e turísticos, e aí evidentemente ten nome propio a Samurai Extreme Race. A novena edición da Samurai Extreme Race Lago das Pontes vai ser un dos 24 grandes eventos deportivos internacionais que se van desenvolver na provincia da Coruña este ano e que contarán co respaldo económico da Deputación Provincial. Así as cousas, o club organizador, o Samurai Sport Club, vai contar cunha chega de 24.500 euros para a organización dun evento que volverá a ser todo un éxito, xa que quedan medio cento de prazas para tomar parte nunha proba que volverá a ter o lago como escenario vindeiro 4 de xullo, cun percorrido duns 10 km e máis de 60 obstáculos. Da man desta liña de axudas, a que se destinaron medio millón de euros en contías que van dos 19.500 aos 24.500 euros, o que se pretende consolidar este tipo de eventos deportivos de prestixio en múltiples disciplinas. De feito, entre os proxectos seleccionados figuran citas como a 39ª edición do Pantin Classic, o Trial das Nacións en Arteixo, rallies históricos como os de Noia ou Ferrol ou o Campeonato do Mundo de 100 km que discorrerá entre Ames e A Coruña. Que máis e que menos sabe que vai facer na noite do 12 de agosto e vai ser contemplar algo único. Ocorre cada 100 anos. Ademais, agora imos ter ata 3 seguidos, que iso que moi pouca xente sabe, pero o máis importante, o fundamental, o que temos o 12 de agosto. Un eclipse que As Pontes vai ser un lugar privilexiado sempre cando as nubes o permitan
para velo. Queda menos de 100 días para a eclipse solar total de Sol que terá lugar o 12 de agosto e de seguro que pasado xoves houbo quen aproveitou para realizar un simulacro desta xornada tan especial, mirando ao ceo na busca dunha boa localización dende que desfrutar dun fenómeno que non se producía dende hai máis de 100 anos. Galicia será unha ubicación privilexiada precisamente para poder ver este evento astronómico e a nosa vila un escenario óptimo para desfrutar deste momento único. Así, segundo os datos do Centro Nacional de Información Xeográfica, no noso concello, a eclipse arrincará ás 7:30 da tarde e case unha hora despois, ás 8:27 minutos, a lúa cubrirá completamente o sol. Esta fase total durará algo máis de minuto e medio, ata as 8:28. A fin do eclipse da nosa vila producirase neste caso ás 9 horas e 21 minutos. É moi importante ter en conta que a visibilidade real pode variar se nos atopamos con algún obstáculo cara ao oeste, como edificios ou montes, polo que é clave escoller un lugar cun horizonte ben despexado. Asemade, para observar a eclipse con seguridade é imprescindible empregar lentes específicas e homologadas ou filtros solares específicos para telescopios, prismáticos ou cámaras. De feito, cabe apuntar que estes sistemas de protección son obrigatorios durante todas as fases parciais e tan só cando o sol este ao 100% oculto pola lúa é seguro mirar sen lentes. Este fenómeno será o primeiro do denominado trío ibérico de eclipses que serán visibles dende a península ata o 2028. Tras a cita o 12 de agosto, o 2 de agosto do ano que ven, teremos un segundo eclipse total e xa o 26 de xaneiro de 2028 producirase o terceiro eclipse, neste caso anular, e co que se vai pechar un ciclo cósmico excepcional en tan curto período de tempo. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores, mañá xoves, mañá volvemos quedar se o queredes aquí, na televisión local de As Pontes, onde ofreceremos, como cada día, a información local a de As Pontes. Grazas, de Ica mañá, boa noite e bo descanso.